Benvidos aos 21 días con galego 2016. Esta é a cuarta edición deste proxecto que se comezou a realizar en setembro do ano 2013. Con o objetivo claro, ampliar o uso do galego, principalmente entre a xente nova. Para levar a cabo esta actividade terás que facer unha grabación persoal cada 2 días para explicar e reflexionar sobre o teu uso do galego durante os 21 días. Para que te fagas unha idea, nestas grabacións poderás responder preguntas como cales son os maiores problemas que te atopas, con quen e onde falas máis galego, cales son as túas mellores en relación ao uso da nosa lingua, canto tempo falaches galego e outras máis. Terás que visitar este blog a diario, xa que ao longo dos 21 días haberá actividades relacionadas co tema que se desenvolverá cada semana. Estes primeiros 7 días guardan relación co deporte e o uso do galego no contorno. E a segunda semana terá que ver con música e o galego no instituto. E a última etapa, co cine e o galego na familia. O alumnado de bacharelato decide continuar con retos, unha novidade que se comezou a desenvolver o curso pasado. Ademais, neste blog tamén presentaremos breves entrevistas que se lle realizarán a persoas que seguro que algún coñece. Cada curso ten o seu propio apartado, no que se poden atopar as actividades diseñadas para cada un. Estas actividades, tanto os retos como as preguntas, tens que presentalas nun arquivo de audio ou vídeo, sempre que non se exixa un formato concreto. E deberás entregarlle o teu traballo ao profesorado da materia de galego os días que eles consideren apropiados. Moito ánimo na túa aventura co galego!